que é evidente que aínda podemos ir a máis e que debemos ir a máis, e nesa liña estamos a traballar. Pero os propios profesionais, que realmente merece a pena escoitar, facían unha valoración netamente positiva porque entendían a situación da que partíamos e os resultados que acadamos. E iso é o que de alguna maneira nos dá forza a todos os que vamos a representar os nosos sectores a donde faga falta para conseguir que poidan manter unha actividade digna que sexa capaz de xenerar postos de traballo e riqueza para a nosa comunidade. E nesa liña vamos a seguir traballando. É certo que se oían comentarios de que era pouca a subida que tiñamos acadado, pero é que os resultados non temos nada máis que comparalos cos do ano 2011, donde solamente unha especia nos la baixaron ao 93% e o ano pasado fomos capaces de subila ao 625%. Polo tanto, eu creo que estamos na liña de que con argumentos, defendendo os intereses da nosa flota, con todos os datos científicos e cos datos socioeconómicos, seremos capaces de ganar esta batalla e seremos capaces de conseguir acreditar ante a Unión Europea que temos un sector que é capaz de manter a súa actividade e manter a vida nas nosas zonas costeiras. Nesa liña, dende logo, seguiremos traballando. Máis nada e moitas gracias. Gracias.